As obras de mellora da estación de tratamento de auga potable de Noia, que está a executar a Xunta nestes momentos, cun orzamento de preto de 1,3 millóns de euros, son para o BNG insuficientes. Segundo os nacionalistas, aínda que a actuación aumentará a capacidade da planta potabilizadora, non dará solución aos episodios de turbidez na rede de auga municipal, que se veñen rexistrando a cotío dende hai anos no municipio. Por esta razón, o BNG pide ampliar a capacidade do actual depósito. Aínda que amplíen a etapa, que efectivamente eso potabilizará a auga moito mellor do que o está facendo agora, temos o problema de que non van sustituir o depósito actual. Malia que o Bloque Nacionalista Galego xa solicitou, malia que o Bloque Nacionalista Galego introduceu unha emenda aos orzamentos do ano 2025 a que o Partido Popular votou en contra no Parlamento Galego. Con que nos vamos a topar? Con que teremos unha mellora na estación de tratamento de augas, pero manteremos o depósito que tiñamos. E, polo tanto, eso significa que, aínda que a potabilizadora a programaron para abastecer a 24.000 habitantes, que son bastantes máis dos que ten Noia en este momento, nos quedaremos con un depósito que nos días ou nos momentos en que haxa estes problemas de turbidez, en que haxa que cortar a auga, ese depósito só ten capacidade, o actual, que é o que vai a permanecer, só ten capacidade para suministrar auga durante 3 ou 4 horas a unha poboación de 15.000 habitantes, un pouquiño máis da que ten Noia en este momento. Dende o BNG sinalan que esta sería a solución definitiva ao problema, que supón un quebradeiro de cabeza non só para a veciñanza, senón tamén para o tecido comercial e empresarial da vila. A solución está en ter unha alternativa para cando haxa un problema concreto. Esa alternativa que se prometeu durante tantos anos e que ora de repente desapareceu dos plans do goberno municipal e desapareceu dos plans da Xunta é o depósito de auga. E por iso é que o BNG desde o Parlamento Galego vai a seguir insistindo en esta a verdadeira solución para os problemas de turbidez que están azoutando unha vez tras outra a veciñanza de Noia e que supoñen un problema terrible.